Imagina unha escena común, estás con compañeiros e alguén menciona un membro do equipo que non está presente. A conversa cambia sutilmente, queixas sutis se insinúan, críticas silenciosas. Sentes presión, unirte a negatividade, ou quedar incómodamente en silencio. Camiño fácil é a sentir, pero a verdadeira lealdade é unha cuestión de principios. En lugar dunha defensa directa, recorda algo crucial. Recordas un proxecto onde Alex, o compañeiro ausente, tivo unha brillante idea. Salvou ao equipo dun erro importante. Decides falar, sabes, dis con calma, a idea de Alex sobre a reorganización da visualización de datos o trimestre pasado. Non conseguiríamos ese cliente sen el. Un silencio cae. A ese observacións críticas soan ocas. Sala reevalúa. Non discutiches, simplemente iluminaches un valor innegable. A negatividade desvaneceuse. Non foi unha defensa, foi unha elevación. O xiro intelixente, non loitaches contra a negatividade. Evitáchela mostrando un impacto positivo. Isto demostrou profunda lealdade e carácter, non a través do conflito, senón da afirmación. Defender a alguén significa salientar o seu verdadeiro valor cando está ausente. Cambia a percepción do grupo e a túa propia integridade. Isto mostra verdadeiro liderado. A próxima vez, non te unas ao coro. Pola contra, eleva o asente. Comparte unha contribución xenuína. Para máis consellos sobre como construir o carácter, subscríbete a Galicia Andreepo. Que o teu carácter fale por si só.